Xa debos, hai que poñer os lentes para ver o eclipse lunar que imos vivir esta madrugada. Eu non vexo nada, Juan. Eu tampouco, pero Ai, mira para aí. Onde está? Que Onde está creo o que podemos eclipse? ver Onde está a lúa? A lúa tela aí detrás. É que con estes lentes aquí no plató non se ve nada. Non se ve nada, son para eclipse, non son para plató. Estamos con Borja Tosar, astrofísico, verdade? Sí. Sí, señor. Que nos vai Temos un explicar astrofísico aquí no plató e eu sen enterarme de nada. Que tal, como estamos? Que pasa? que nos vai explicar as claves para poder gozar dun fenómeno único, non? Dun verdadeiro espectáculo. Sí, sí. Fenómenos. Porque son Mañá pola dous. mañá, Sí. a eso das 6:20 da mañá, comeza o eclipse parcial de Lúa, e o que podemos ver é o que vemos na pantalla. Vemos a Lúa como que ten un mordisco, Sí. entra na zona de sombra da Terra, e o que vemos é a Luna desaparecer durante unha hora. Vale? Durante unha hora. Durante unha hora. É unha cousa, ahora estamos vendo moi acelerado, Ajá. o sea, o proceso que vemos. É o mismo, este é un simulador que permite ver exactamente como se vai ver, que se vai ver como a sombra vai avanzando pola Luna, como un mordisco, e vai comendo toda a Lúa. Isto que vamos ver ata que chegue a totalidade, que se pon vermella. Vale? Que o que se chama lúa de sangue. Sí, Isto empeza, hai que insistilo para que todo o mundo teña claro, a 6:20. 6:20 aproximadamente, e remata Cando se sale o sol xa directamente se pon a Lúa, máis ou menos a 7:50. 7:50. Dependendo do sitio de hai Galicia. que por o despertador, temos que ver este espectáculo maravilloso, que ademais temos a sorte e o privilexio de estar na zona de toda España onde mellor se vai ver, en Galicia. Por que en Galicia se ve mellor que en outros sitios? Os eclipses son un fenómeno parcial, depende un pouquiño da capacidade que teña a Terra de rotar. Que pasa? Que a Lúa, en outros sitios da Península Ibérica, o que pasa é que se pon antes que en Galicia. Entonces, Claro. vai ser o mellor sitio de Galicia para ver o eclipse. De feito, a partir máis ou menos do meridiano de Madrid, un poquiño, quizás un pouco en Pasalamanca, xa non se ve a totalidade do eclipse. Cousa así que vamos a ver en Galicia. A En totalidade toda do eclipse. Galicia se vai ver En toda Galicia exactamente se vai a igual. ver o eclipse total. Se está despejado. Que sea outra. Veremos. Eso vai ser o veremos a difícil. ver. Estamos Por vendo certo, precisamente, Borja, agora mesmo, por que se produce un eclipse. Non sei se non lo podes explicar. Sí, bueno, sencillo, do libro de coñecemento do medio, hai dous posicións donas que se producen eclipses que teñen que ver ca Lúa. Unha é cando a Lúa está en oposición, que quere decir que se está a Terra, o Sol e a Lúa aliñados, a Lúa Claro. está na posición oposta, o que acontece é que a Lúa pasa pola zona de sombra da Terra, pasa por detrás da Terra, entra na zona de sombra da Terra, e o que vemos como avanza esa oscuridade que avanza pola Lúa é a sombra da Terra que proxecta detrás dela. Vale. E os de Sol é cando a Lúa se interpón entre o Sol e a Terra. E a Terra. Entonces hai un eclipse total de Sol, como vai haber en Galicia o ano que ven, o 2026, o 12 de agosto. 12 Toma. de agosto, non hai outro antes. Hai outro antes, pero é parcial, que é o sábado 29. Este sábado 29 Deste mes. de marzo hai un eclipse parcial de Sol, é parcial, con 40% de máis ou menos de ocultación, pero non se fai de noite. Simplemente se oculta un pouco o disco solar, baixar un pouco a temperatura, pero en 2026 sí, donde colla en Galicia, que non vai coller toda Galicia, pero por exemplo en Coruña, en Lugo, vai ser total e se vai facer de noite uns minutos. Agora falamos do eclipse de Sol, que para eso temos estes lentes para poder velo con seguridade, pero antes de rematar o eclipse de Lúa, aquí imos ver esta noite, non? Xa contra mañá, de mañá venres, non? Que nos aconsellas? Que nos recomendas? Onde temos que velo? Como... Porque aí sí que non hai perigo, podemos virar a Lúa sen problema ningún, non? Sí, sen a lentes. Lúa non ten ningún perigo, entonces se pode observar con normalidade, non fai falla ningún tipo de protección, ningún tipo de filtro, ningún tipo de... Entonces se pode observar a simple vista, se ve como a Lúa se vai ocultando por esa sombra, e chegado o momento da totalidade, se ve a Luna un pouco máis vermella, así que verdade, como vai estar entre lusco e fusco, non se vai ver ese vermello da Lúa de sangue, eso non vai ser tan significativo, pero se vai ver moi baixiña no horizonte e vai parecer moito máis grande do que normalmente a Lúa, entonces paga a pena velo. Nada, non fai falla ninguna protección, o que teña prismáticos, os prismáticos son adecuados para velo sin ningún tipo de filtro, o eclipse de Lúa, velo con prismáticos é unha O sea, con auténtica prismático non nos fai falta estes lentes. maravilla. O de Lúa, non. Vale, o de Lúa nada, sin nada. problema. Pois que se agradece, porque a mí se me ven os veciños a 6:20 da mañán con estes lentes fora da casa, van decir outra vez, Juan, outra vez. De onde ves? De onde virás? Efectivamente. De onde sempre. Supoño que haberá que fuxir de zonas de contaminación lumínica, non? Se hai moita claridade, moita iluminación nas cidades, sobre todo, aí fuxir, non? Se se pode. Neste caso, no eclipse de Lúa, como vai estar entre lusco e fusco, e xa está amanecendo e tal, e hai bastante iluminación que ven por parte do día, non fai falla buscar un ceo negro, nin fuxir, como normalmente en todos os eventos astronómicos decimos de salir dos núcleos de población, buscar un ceo negro, que en Galicia hai uns moi bons. Neste caso, dende as cidades ou dos núcleos de población,
ou dende o xardín, pois Pódese está ver perfecto, porque xa vai sen estar un problema. pouco de día, Eso o eclipse de lúa. de lúa. Imos agora co eclipse de sol, que dis que vai ser o día O 29 de marzo. 29 de marzo, que ven sendo Sábado. este sábado xa, Non, creo ou que non, o o seguinte, Sí. sábado seguinte. O seguinte. Ese vai ser parcial. Ese parcial. Se queredes poñémolo un segundo no programa, Sí, claro. Por favor. vamos aí. A que hora temos que estar atentos a él para velo? Mais ou menos ás 10 da mañá comeza. Entonces vou configurar para ver o Vale. eclipse. Mentres configuras, estábamos a ver que está a ser un ano pois moi relevante en canto a eventos astronómicos. Sí, sí. Tivemos un pouco de todo, non? Sí, que un eclipse parcial de sol desta magnitude, pois sempre interesante. Aquí non sei se vemos na pantalla. Ui, se me foi. Haberá que por os Temos- lentes xa, non? Pero Non sei, non sei que estás cuidado facendo. público, non miredes directamente ao sol, que Para... podedes quedar cegos. Bueno, cegos, non sei, Borja, si se chega a tanto. Se Sí. miramos ao sol directamente, podemos acabar perdendo a visión? Se estamos moito rato, sí. Sí? Sí. Incluso sin eclipse. O sea, eclipse ou non, o eclipse é máis perigoso porque durante o eclipse se eclipsa unha parte do sol, unha pequeniña. Isto é o que vamos poder ver na maior parte de Galicia o sábado 29. O máximo é ás 11:30 da mañá, máis ou menos, entonces se vai ver isto. Pero claro, observar o sol cos ollos directamente, con eclipse ou sin él, é moi perigoso. Claro. Con eclipse é máis perigoso porque como o sol cubre un pouco o disco solar, o ollo detecta como que hai unha baixada de luz e abre máis a pupila. Entonces é un pouco máis peligroso encima que de normal, non? Cego hai que estar un bo rato, pero para deixar unha lesión permanente, moi pouquiño. E sobre todo, E con estes lentes podemos mirar pro sol sen ningún problema. con estos, que son certificados da Unión Europea, e teñen unha ISO, hai que compralos, estos se poden comprar por internet, son seguros, teñen unha certificación marcada da Unión Europea, unha marcado ISO, Sí, aquí que é ven. 12312-2, que é o marcado correcto. E nada, con isto por internet se poden comprar, son moi baratiñas, 2 euros, 3 euros, están por aí na venta. Bueno, E con isto se pode observar. Pero eu aquí vexo Made in USA. Sí, sí, está feito en USA, pero marcado da Unión Pero Europea. ten o O sea que selo pasa da Unión Europea aquí, as normas de seguridade da Unión Europea, aínda que está feito en USA. Entonces, Ou sexa, con que esto quen seguro. queira, hai que mercar estes lentes para poder ver o eclipse con toda a seguridade. Sí, señor. Muy bien. Pues muchísimas gracias, Borja Tosarra, astrofísico. Siempre nos explicas cosas difíciles para entender por el resto dos mortais. Explícalo moi ben. A non nos gusta sempre o científico e un pouco espiritual. Eu non sei se sabes que ritual hai que facer hoxe para limpar a casa. Xa me chegou un WhatsApp vindo para aquí. Pois si queres, quédate que despois aprendemos coa amiga Julia. Nos sempre vemos un pouco as dúas caras dos eclipses e dos fenómenos ou eventos astronómicos. Moi ben, moitas gracias, Marcel. Moitas gracias. Casiñas. Ata logo, Borja.